Sí, de momento ben. Un minuto. Cando queiredes. Vale, pois entón, bo día, benvidos a este pleno extraordinario. Tamén saudamos, como sempre, a xente que nos pode estar seguindo a través do programa da conexión. Bueno, pois vamos a comenzar xa, porque é certo que temos que pedir disculpas por un problema de conexión entre nosotros e, por tanto, ahora xa que está solucionado, vamos a darlle para adiante. Traemos 2 puntos hoxe a este pleno. O primeiro é de proxecto de obra complementaria de urbanización de Torrentes, aprobación se procede, e despois o expediente de inventario no catálogo de bens. Como isto, ainda que falamos os portaveces dos grupos, non foi convocada as comisións informativas, debemos de aprobar a inclusión dos puntos na orden do día. Si queren, facémoslo os dous xuntos, ou si queren, facémoslo por separado, como vexan. Facémoslo xunto. Ben, pois entonces a aprobación, a votos a favor de que se inclúen estes 2 puntos na orden do día. Ben, pois entón xa... Vale. Manuel, cando queiras, Conecta o micro. Agora, vale. Ahora. Nos escoitasme agora. Sí. Nada, era simplemente que volvo a reiterar o que fixo vostede no último pleno, que non permitir a exposición do posicionamento na votación neste caso do Grupo Municipal Popular. No tema da votación da urxencia dos puntos. Dende o Grupo Municipal Popular consideramos que a urxencia dos puntos a tratar é máis que evidente, porque non hai marxe de manobra. Outra cousa son os motivos da urxencia. Nun caso, a petición popular solicítase a ampliación do prazo que finaliza mañá para a presentación de alegacións ao inventario municipal, e no outro caso, a actitude, neste caso outra vez máis que descansado o señor alcalde, fai que o prazo para a execución dunha sentencia firme sobre o proxecto complementario da unidade de actuación de Torrentes finalice esta semana, coas posibles consecuencias que podería acarrear isto, incluso de índole penal para o señor alcalde. Neste sentido, nós non nos vamos a opoñer, pero sí que nos gustaría que non collera o vicio o señor alcalde de prohibirnos posicionarnos, explicar o argumentario da nosa postura en cada un dos puntos. Moitas gracias, señor alcalde. Non, entendín que era por unanimidade, por tanto, tampouco vin a necesidade, tamén tuvo oportunidade ou iba a ter a oportunidade de comentar o mesmo que comentou agora. Quero dicirlle que non houve demora por parte da alcaldía, máis aquí pois pasaron 2 alcaldes neste proceso, casi 3, digo, porque foi no ano 2005, o sea que é unha cuestión que atañe ao conxunto do Concello. Non houve en principio, ninguna dificultad en querer apurar todo isto para que saíra o antes posible. É certo que aquí houve un traballo masivo, xa falaremos agora del, para que un traballo masivo para que se pudera, ainda hoxe, culminar o proceso, que é algo que nos urxe a todos, penso eu. Bueno, pois, non se preocupe que nos próximos plenos, cando haxa ocasión, daremoslle, como se dá sempre, a oportunidade de que podan manifestarse sobre a urxencia ou non dos plenos que se van a tratar aquí, dos puntos que se van a tratar aquí. Bueno, pois o primeiro que se refire, xa o temos falado, é o proxecto de obra complementaria da urbanización de Torrentes. Isto xa tiveron a ocasión de ver todos os expedientes, todo o que hai, que é moi numeroso, moi laborioso, todo cando se fixo a partir do ano 2008, cando se fixo a obra complementaria, onde a través dos informes técnicos e do acorde tal como estaba contemplado no principio da obra de urbanización, o proxecto de urbanización de Torrentes, estaba contemplada esta obra complementaria, fíxose, houve unha argumentación por parte de algún propietario no aspecto de que consideraba que tiña que ser unha obra xeral, máis que particular da unidade de Torrentes. Nosotros xa non vamos a discutir nada desto, sencillamente recoñecer que exactamente agora fíxose un novo proxecto de esta obra complementaria, un novo proxecto, que é necesario, xa así o recomendan tamén os diferentes autos que se tuvo a ocasión de ver,
fixos un novo proxecto que xa se contempla esta obra complementaria e, desde logo, a responsabilidade única de cuestións económicas e de cualquier outro tipo, non? Tamén de facela e realizar que teña con todas as garantías por parte do Concello, eso é do que se trata agora. É certo que vamos no límite, aquí sempre vamos no límite, porque é algo que vai xurdindo, non é somente esta cuestión con respecto á complementaria. Houve outra que tamén influiu sobre que se rematara ou non o novo proxecto, porque houve que facer unha nova reparcelación, pois que houve outra persoa que tamén denunciou un caso en particular, xa o temos comentado, e tamén fixemos unha labor de integrar os dous temas. Primeiro, pois, lóxicamente, o que corre presa é o de aprobar a obra complementaria, pero tamén hai que aprobar a reparcelación, que se fará posteriormente. Bueno, decir que é algo que apura, desde logo, aos propietarios do Concello de Burela, porque, ainda que dixo este, penso que suxerindo así que pode haber incluso os penais, vou dicir unha cousa, aquí a seriedade e a responsabilidade sempre foi compartida e tivemos dándolle sempre para adiante todo este tema que a único objetivo, que era solucionar o problema pensando en que era bon para o povo, sobre todo bon para os propietarios desa unidade. Así que o que corresponde é darlle celeridade e, desde logo, que a cantidad de información e, desde logo, que a justificación único que se pretende agora é aprobar inicialmente esta obra complementaria e, desde logo, que se sexa responsable, como así o dicen os autos tamén, que sexa responsable o Concello, e así é o que queremos admitir. Bueno, pois doulle a palabra a Mario, se quere intervir. Pois adiante, don Mario. Ben, con respecto a este tema da unidade de actuación de torrentes, non? Que é un pouco que nos leva aquí, cabe destacar que, bueno, digamos que hai como dúas vertentes que se entremesturan continuamente e que son a reparcelación e a obra complementaria de urbanización. E, bueno, podemos decir que as dúas están cheas de irregularidades porque por iso hai sentencias con respecto a elas, non? E neste pleno é certo que decidimos sobre a obra complementaria, pero non se pode obviar a outra parte porque, como vemos no expediente, pois aparece que continuamente está relacionado co mesmo expediente, non? Igual que pasa con respecto á obra complementaria, a reparcelación está chea de irregularidades dende un inicio, que parece que por sorte, depende de para quen, semeña que se resolveu con maior facilidade que a obra complementaria, pero se nos centramos na obra complementaria, nós o que non íamos facer é levar a contraria as sentencias nin aos xuicios, porque, ainda que nos pode parecer dubidoso que a obra en cuestión sexa declarada sistema xeral, pero nós non somos letrados, entón somos concelleiros. Queremos que o que temos que facer é analizar dentro do expediente a información ou a documentación que hai, iso o que creo que temos que facer o que fixemos. Por un lado, temos o que foi informado por Secretaría en 2016, que creo que isto é importante, porque isto está informado en 2016, estamos en 2020, onde se di claramente que é unha infracción moi grave do lei do Chan de Galicia a realización de obras de urbanización sen a previa aprobación do planeamento e o proxecto de urbanización exixibles. Eso é textual do propio informe de Secretaría. O tamén se indica, e parece tamén grave, neses informes de 2016, que é urxente dar cumprimento á sentencia. Se xa en 2016 era urxente dar cumprimento á sentencia, non sabemos como será ahora en 2020, non? Parece-nos canto menos curioso. Tamén, por outro lado, temos diferentes informes técnicos onde se di que o de procederse á demolición das obras, que é o que tamén vemos no expediente, que é o que solicita unha parte dos propietarios, os mesmos perderían a condición de solo non considerados terreos, é dicir, perderían a condición de solares, perdendo todo o seu valor. Nós creemos, isto parece-nos un gran prexuicio para eles, independentemente da postura que teñan adoptado, e tamén se sinala que a demolición das obras podría ser un perigo para a propia rede de abastecemento e saneamento, poñendo en risco a seguridade da mesma e da veciñanza, o que tamén nos parece un gran prexuicio para o conxunto da veciñanza, non? Por iso nós creemos que, igual que non podemos rebatir o que din as sentencias, tampouco creemos que temos que mirar por interés da veciñanza, e parecenos que, a demolición non queremos que sexa a solución para este conflito, non?
O que sí que temos claro é que, como se fixo outras veces neste Concello, actuouse de xeito irregular, e se mirar os intereses da veciñanza, senón os intereses particulares dos poucos, e sobre todo no inicio da unidade de actuación de Torrentes, cando se procedeu á reparcelación, ali por 2005, cando o 27 de decembro de 2005, nunha data como a esa, tan sospeitosa, se deu comezo, digamos, a esta historia. Pero o que máis nos sorprende de do longo do que ven especificado nos informes de Intersecretaría en pouco en todo o expediente do que son os antecedentes de feito, un pouco a cronoloxía do mesmo, son que hai dous lapsos temporais, como digamos, dúas paradas técnicas, dúas paradas de 3 anos cada unha entre 2012 e 2015. En 2012 é cando sae a sentencia firme do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que ven a dar a razón do que xa se fallara por parte do Tribunal Contencioso Administrativo de Lugo en 2015, perdón, en 2011. De 2012 a 2015, con o goberno do PP, pois non se fixo absolutamente nada, non se avanzou, non se deu cumprimento á sentencia. Logo hai en 2015 un auto do Tribunal Contencioso Administrativo de Lugo, en 2016 outra sentenza que desestima o recurso presentado polo Concello de Burela, logo que dá razón de novo a ese auto. Entre 2016 e 2019 tampouco se fixo nada con o goberno do PSOE. Durante o goberno do PP, entre os anos 2012 e 2015, o único que se fixo foi unha petición de asesoramento a un despacho de abogados. Entre 2016 e 2019 o que se fixo foi unha serie de informes técnicos para unha adenda que se fai ao proxecto, pero todo iso en 2017 e non pasou dai, non houve continuidade hasta agora en 2020. Por iso nos resulta curioso, cando menos, que en dous mandatos, 2011-2015, 2015-2019, con maioría absoluta, non se resolve este expediente, nin se dá cumprimento á sentencia, nin por parte do goberno do PP, nin por parte do goberno do PSOE, e agora vámoslo facer á presa, e correndo, nunha situación na que o goberno en minoría, cos grupos municipais, que sempre temos que meditar ao límite as nosas posturas, non? É como se dá a impresión, en que non digo que sexa esa a intención, dá a impresión de que se garza a caixa máis xente ou máis grupos implicados para resolver a situación, cando o máis sinxelo era xa ou no primeiro mandato do PP ou no mandato do PSOE, con maioría absoluta, ter toda a facilidade para resolver este expediente, non? Por iso nós xa estamos un pouco fartos de que, bueno, as continuas irregularidades que herdadas de tempos pasados que nos poñen en problemas a hora de tomar decisións, porque ao final estamos máis pendentes das consecuencias legais das posturas que adoptamos e dos nosos votos, que é da fundamentación política e ideolóxica que fagamos para tomar as decisións que señan mellores para a veciñanza, porque nós queremos que iso é o que é facer política, tomar decisións para mellorar a vida da veciñanza. Por iso, como dixe, non podemos estar en contra dunha sentenza firme, nin podemos estar a favor do proceder do anterior goberno socialista, nin do seu predecesor do PSOE. Nin en xeral podemos estar conformes co proceder neste Concello desde que se fundou en 1995, porque, como vemos en case todos os plenos, ou en moitos dos plenos, está cheo de irregularidades que comprobamos cada vez que temos que acceso a un expediente, hai que resolver, digamos, algunha falcatruada, algunha cacicada que nos encontramos desde atrás. Por iso nós, neste punto, nos temos que abster. De momento, nada máis. Moitas gracias. Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Previo a entrar en materia neste punto, queremos que consten en acta dúas cuestións, señor secretario. A primeira cuestión que queremos que conste en acta é a nosa sorpresa pola ausencia dun informe máis recente elaborado por Secretaría para este expediente que ven hoxe aquí a pleno, no que, por exemplo, se explique o que imos a mencionar a continuación e que tamén queremos que conste expresamente en acta. O que queríamos mencionar a continuación é a segunda cuestión, que, como xa dixen, me gustaría que se reflexara na acta deste pleno. Que este tema se trate precisamente neste órgano, no pleno corporativo, cando o mesmo podería, tal e como figura na legislación vixente, ser sometido a consideración e aprobación
se procede, da Xunta de Goberno Local, composta única e exclusivamente por concelleiros do Partido Socialista, chámanos moito a atención. Estas dúas cuestións previas que acabo de mencionar son moi, pero que moi curiosas, e queremos que consten expresamente en acta. Entrando máis polo miúdo unha cuestión, o señor alcalde dixo na reunión de portavoces do pasado 10 de novembro, da cal nós tivemos coñecemento a media mañá dese mesmo día. Podía ser un pouco máis previsor o señor alcalde, porque ele xa sabía que había esta cuestión en riba da mesa, pero bueno. Que había un informe da Diputación que avalaba o proceder que se vai a debater aquí neste pleno para a execución da sentencia xudicial que pesa sobre o proxecto complementario de Torrentes. Ben, examinada toda a documentación presentada por vostede para este expediente, nós non o damos atopado. Non damos atopado ese informe avalista da Deputación. O que si atopamos é un comunicado da Diputación de Lugo, concretamente da área de urbanismo, no que se responde a unha petición feita polo Concello de Burela en novembro do ano 16, para que esta emita un informe técnico relativo ao proxecto de Torrentes, e no que se di que non é cometido desta área de asistencia técnica urbanística a substitución das funcións propias do persoal pertencente aos concellos. Iso é o que di o comunicado da Deputación, que nós atopamos. Non sei que pretendía vostede, señor Llano. Non sei que pretendía. Xa sei que nos vai a decir que durante un tempo este concello estuvo sin asistencia técnica en área de urbanismo. Pero tuvo máis ocasións para tramitar esta cuestión. Mire, señor alcalde, vou a ler un parágrafo que aparece nun dos documentos que vostede presenta neste pleno, concretamente no da sentencia que dá orixe ao expediente que estamos aquí a tratar hoxe. Di que debo estimar e estimo el recurso contencioso administrativo interpuesto por el procurador, dá o nome do procurador, en nombre e representación de, dá o nome do representado, contra, por un lado, atenda ben, el acuerdo de la Xunta de Goberno Local del Ayuntamiento de Burela, el acuerdo de la Xunta de Goberno Local del Ayuntamiento de Burela, de fecha 11 de marzo de 2008. Desestimatorio del recurso de reposición deducido contra el acuerdo de la indicada Xunta de Goberno Local de fecha 18 de xaneiro do mesmo ano, do ano 2008, mediante el cual se aprobó definitivamente el proyecto de obras complementarias de urbanización de la Unidad de Actuación de Torrentes. Y por otro lado, contra el decreto de alcaldía de Burela, número 665/2008, de 18 de noviembre do mesmo ano, por el cual se aprobó el proyecto modificado de las obras incluidas en el proyecto complementario citado, que anulo por no ser conformes a derecho, sin hacer expresa condena en costas. Isto, que lle acabo de ler, como xa lle anticipei, é parte da sentencia dictada polo xulgado contencioso administrativo número 1 de Lugo, nos autos do procedimento ordinario número 452/2008. Isto é precisamente a orixe do expediente que hoxe traemos aquí a esta corporación plenaria. Fixouse vostede nas datas? Non só as das sentenzas, senón as das decisións tomadas nas xuntas de goberno local. Quen tomou esas decisións, señor alcalde? Quen tomou esas decisións nesas datas? Pois se non o lembra, porque a pesar de que vostede manifestou en máis dunha ocasión que ten moi boa memoria, é habitual en vostede non contestar ás preguntas que lles pon este grupo municipal. Por se non se lembra ben, foi un tal don Alfredo Llano García. Don Alfredo Llano García. Non sei se o coñece vostede. Don Alfredo Llano García foi a persoa que presidía as xuntas de goberno mencionadas na sentencia condenatoria e o que rubricou o decreto de alcaldía ao que tamén se fai mención nesta sentencia condenatoria contra o Concello de Burela e, por extensión, contra os intereses dos seus veciños e veciñas. E isto, señor secretario, tamén queremos que conste expresamente na acta do día de hoxe. Moitas gracias, señor alcalde.
Bueno, vamos a ver. É notorio que se teña intentando argumentar que o culpable de todo isto son o alcalde naquel momento, que era eu, sí, certo. Pero aquí non se toma nenhuma decisión, nin en primeiro lugar, nin para perxudicar os propietarios de Torrentes, e moito menos para perxudicar o Concello de Burela, a veciñanza en xeral. Aquí fixose todo sempre con un rigor extraordinario de xustificación. É certo que nese auto que eu xa lín estábamos nosotros, como é normal, foi no ano 2008. Entón non hai problema en asumir que estábamos nosotros, pero non é unha decisión que se tome ou impoña. Eu non impoño absolutamente nada. Está todo baseado, a máis poino claramente, en toda a información que se lles mandou, e foi claramente que todo, absolutamente todo, está xustificado. Porque a obra complementaria que saliu do ano 2005 nun proxecto, a obra complementaria xa estaba contemplada en ese proxecto. Además está moi xustificada polo técnico que había naquele momento no Concello e xustificaba perfectamente. Decía onde estaban as trazas, porque había que facelo, estaba perfectamente xustificado. Por tanto, nosotros non somos quen de rexeitar os informes dos técnicos, sino que estamos a favor de, se están ben, desde logo, sacalos para adiante. Naquel momento, cando se tomou a decisión, tomábase con todas as da lei, pensando única e exclusivamente en mellorar os aspectos da unidade de Torrentes. É certo, además no ano 2007, houbera algo que justificaba todo dunha maneira abismal, porque houberon unhas inundacións extraordinarias que puxeron en evidencia que aquí en Torrentes había que canalizar, senón sería imposible de asumir as correntías que viñan dunha forma pois eso, moi notoria. Foi un informe técnico que sería imposible acoplalos ao que era a canalización propia do Concello, porque reventaría todo. Por tanto, estaba perfectamente justificado. É certo que estábamos outro na Xunta de Goberno, pero é certo que todo se fixo, ademais se poino claramente, tanto nesa como na modificación puntual que se fixeron máis adiante, eran todo a través dos informes técnicos. Informes técnicos. Para nada se pensou, ni moito menos en que eu fose quen mandase facer algo, porque eso ni me corresponde, ni le corresponde a ningún alcalde, senón que son unhas cuestións que deben estar justificadas técnicamente. E técnicamente penso que estaba perfectamente avalado. Que ocorre? Que non todos interpretaron así que debera ser unha obra feita pola unidade, senón que fose unha obra feita de forma xeral, porque abarcaba todo o espacio do Concello de Burela. Eso é opinable, pero desde logo que non estamos nosotros en contra do que se fixo posteriormente, que foi a sentencia que é moi clara e moi clara e oblíganos a facer algo. Durante todo este tempo, durante todo o tempo, estuvose mirando porque había unha cuestión explícita no alto que dicía que había que volver ao estado inicial. Esa é unha imposibilidade manifesta. Porque é imposible, por un lado, sin perxudicar o conxunto da poboación. Entón, que estuvo sempre facendo, tanto, aí teño que dicirlo, tanto o goberno noso como os do propio PP, despois e posteriormente, porque había que procurar buscar unha maneira que non fixera falta facer eso. E, desde logo, había tamén unha contradición da parte denunciante, que naquel momento, na primeiro momento, houve dous denunciantes. Un era un particular, un propietario da unidade de Torrentes, un solo, máis o Partido Popular. O Partido Popular, despois deuse de conta, retirou o que era a proposta de denuncia, pero naquel momento era moi prexudicial, incluso para o particular, que se levara adiante ese proceso, porque volvería a retomar que non se fora solo urbano consolidado o de Torrentes. Quero aclarar unha cousa. Todo canto se fixo durante estes anos, é verdade que levou tempo, estamos sempre no fío da navalla, é así, pero non foi por culpa do político en principio, non foi, porque a celeridade sempre se tuvo en conta e procurouse facer o antes posible. Ahora está aprobado, o sea, está feito un novo proxecto, tanto da obra complementaria, onde se recoñece, onde se fai, onde se ten en conta o informe da Deputación, e tamén había outra cuestión, xa lo dixen antes, había outro particular que tiña outro problema diferenciado, pero que obligaba a fazer unha nova proxecto de reparcelación.
houve moitísimas cousas. Este proxecto que teñen aí para ver cando queiran, pois é un proxecto complexo, extremamente complexo. Non houve que contrastar todo, non houve que fazer informes, sobre todo informes onde se contrastara que as contas estaban ben votadas para que non houvese problemas ao final. Iso leva o seu tempo, é moi grande. Houve tamén outra circunstancia que hai que comentada, porque non é solamente nada, poñes usted a facer isto e fago na maior brevedade posible, senón que houve cambio de normativa, que houve que acoplar unha serie de circunstancias que realmente non é que sirvan de disculpa, pero sí que sirven de xustificación, porque realmente levou moito tempo facer e acoplar todo isto. Bueno, ahora estamos na ocasión de, por menos, aprobar inicialmente o que é a obra complementaria, porque é necesario para facer, nosotros estamos de acordo en cumplir esa sentencia, de facelo da mellor maneira posible, sin molestar para nada nin a unidade de Torrentes, nin a veciñanza no seu conxunto. Por tanto, xa veremos, porque además dice un informe de Monsa, usted turía a ocasión de lelo, donde se justifica perfectamente todo isto que estamos a facer e facelo da mellor maneira posible. Cando se remate e se tome en consideración de facer o balance final, evidentemente, vamos a ver como queda, pero eu penso que ahora mesmo o Concello de Burela está ben no aspecto económico, tanto no remanente que contén como no 10% do que lle corresponde tamén da unidade de Torrentes, e penso que non vai haber ningún problema en emitir isto. Por tanto, o traballo fíxose non ca prontitude que todos quixéramos, pero tamén hai que ter en conta, además aprobou o plan xeral, tamén houve unha serie de cuestións que non serviron para xustificar certas cousas, non? Por tanto, é certo que xa debemos de ter feito, pero o que tamén é certo é que estamos agora na oportunidade clara de telo feito xa hoxe. Así que eu digo aos dous, porque máis ou menos coinciden un pouco en facer un resumo de todo, pero tamén lle teño que dicir que esta unidade de actuación de Torrentes naceu mal, fixose unhas cousas con moita prontitude, non houve un acordo extraordinario e sempre houve algo, todos os anos, desde que estamos aquí, do ano 2007, sempre houve alguna consecuencia, alguna cousa que tratar da unidade de Torrentes. Desde logo, pola miña persoa e polos que me acompañaron en todos os momentos, tanto no ano 2007 ao 2011, que compartíamos goberno, o BNG, como despois, sempre estivemos procurando apurar o máximo posible toda esta cuestión, porque penso que é interesante. Además, digo yo a verdade que descansaríamos todos, particularmente neste aspecto de ter rematado xa esta unidade dunha vez. Ahora entramos na fase de aprobación inicial, tanto da obra complementaria como da reparcelación, porque se trae a pleno. Traes a pleno porque, en principio, teñen que vir a pleno estas cuestións, dado que o seu carácter monetario, que non están contempladas nos orzamentos. Por tanto, debemos aprobar sempre pensando que sí que se vai a facilitar a solución cando chegue o momento que é no balance final. Pero precisamente se trae ao pleno, porque é o órgano colexiado que realmente debe discutir estas cousas. Non é somente a Xunta de Goberno, non vamos a facelo así. Por iso creo que está incluso justificado nos informes. Así que dois a palabra outra vez a don Mario, se quer intervir, e despois xa lle paso. Ben, sí. Nós podemos entender que en 2008, nesa Xunta de Goberno local, por un decreto da alcaldía, se toma unha decisión en función dos informes que hai, porque o que tamén ven no expediente é que os informes falaban a favor de tomar esa decisión. Logo hai un recurso, iso vai a un tribunal, ou vai a 2 tribunales neste caso, quítase a razón ou retírose, ou digamos que se anula esa decisión. Eso entra dentro do posible porque funciona así, pode haber informes equivocados, podense dar moitas circunstancias. Unha vez que hai unha sentencia firme, o que nós non podemos entender é que non se fagan cumprir as sentencias. E aquí pasaron anos, 3 anos en concreto, entre 2012 e 2015, e outros 3 anos entre 2016 e 2019, como xa dixemos. É dicir, e logo o tema da redacción dos proxectos, todo iso non nos serve, porque en 2017 faise a adenda ao proxecto, según o informe do Servicio de Arquitectura Técnica, e non se actúa máis. E logo de 2017 pasas a marzo de 2019 que por parte dos propietarios presentan un escrito no Concello e non se lles contesta hasta setembro de 2020, que é precisamente o que desencadena que haxa unha petición de execución e que se tiña que resolver este expediente. Se nós entendemos que o que está intentando facer agora o Goberno ou o Concello
é o correcto, porque é o que está informado nos informes de secretaría, o que está informado por parte do redactor do proxecto, é un pouco os pasos a seguir para evitar que haxa a demolición das obras, que é, digamos, o que non interesa nin aos propietarios nin á veciñanza. Pero queremos que non sirve de excusa, porque mesmo entre 2017 e marzo de 2019 non se levou a cabo nada máis por parte do Concello. Pero tampouco ten excusa o anterior goberno do PP, que dende 2012 hasta 2015 non fixo nada máis que pedir asesoramento a un despacho de abogados. Iso sí, cando o señor González Barcia, o anterior alcalde do PP, no último pleno do seu mandato, empezou a repartir culpas co resto dos outros dous grupos que estábamos ali presentes, se aproveitou para xustificar as súas dietas por desplazamentos que eran cuantiosas, de que iba a ese despacho a consultar, para que neses 3 anos non se fixo nada, non se avanzou, non se deu cumprimento á sentencia. Entonces, nós evidentemente queremos que hai que dar cumprimento á sentencia, é o lóxico, porque é o que manda o xuíz. Todos estamos obligados pola lei a dar cumprimento ás sentencias na medida das nosas posibilidades, pero non estamos de acordo co proceder, nin por parte dun goberno, nin por parte do outro. É o que decíamos, estamos fartos de que irregularidades que ven do pasado, neste caso, pues, isto remontas a 2005, cando se comezou con isto de actuación, hai nos dous expedientes, nas dúas partes, nos dous expedientes hai bastantes irregularidades que sempre temos que, ao final, temos que solucionar ao mellor que non estamos moi relacionados con iso. Entonces, por iso non podemos dar o noso voto a favor, e nos temos que abster, porque, por un lado, non podemos ir en contra da sentencia de xuíz, pero, por outro lado, non podemos bendecir todo este proceso. Entón, o noso voto é a abstención. Moitas grazas. Moitas gracias, don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Tres cuestións previas. No tocante ao que dixo o señor Pillado, no ano 2005, vostede seguro que é unha persoa informada, probablemente obvie o que lle vou a dicir intencionadamente, tivose que iniciar o proxecto. Tivose que iniciar porque por lei solicitouno a cuantía mínima necesaria para iniciar ese proxecto. O 25% da propiedade. Por lei, había que iniciar. Non quedaba outro. Senón, ese goberno, que casualmente coincidía que era do Partido Popular nese momento, estaría prevaricando. Ao mellor a vostede lle viña mellor que prevaricar ese goberno. Non o sei. Pero é que había que iniciar os trámites. Mellor ou peor, eso xa non o discuto. Pero había que inicialos. Non se podía obviar eso. Alégrame que o señor Llano sacara a colación o tema do Bloque Nacionalista Galego, porque acaba de falar agora o señor Pillado de que había constantes irregularidades por ambos os dous gobernos. Entendo que o señor Pillado se estará a referir ao goberno 2015-2019 do PSOE e 2007-2011 do bipartito. PSOE-BNG, non o sei se está referindo a iso, porque parece que aquí só estuvo gobernando o PSOE durante todos os anos no que ostentou a alcaldía, e iso non é certo, pero polo menos o señor Llano tuvo a ben acordarse dos seus compañeiros naquelas datas do 2007 ou 2011. Está ben que vostede tamén teña memoria para iso. E no tocante ao tema de traer a pleno, que dixo vostede, a xustificación para traelo a pleno polo tema de que nos orzamentos non estaba contemplado esta situación. Bueno, é fácil, señor Llano, é moi fácil. Falta de previsión. Porque vostede era consciente de que esta sentencia había que dar cumprimento. Desde principios de ano era consciente, E é máis, tendo en conta de que nunca na historia do Concello de Burela se tardou tanto en elaborar uns presupostos, vostede ben podía haber tido esta previsión. Falta de previsión. Parece evidente que vostede, señor alcalde presidente, quere corresponsabilizar a toda a corporación local na adopción dunha medida que entende necesaria para a execución
dunha sentencia cando, en realidade, a responsabilidade é única exclusivamente do seu goberno. A aprobación do proxecto que se somete a este pleno é única exclusivamente. Recórdolle, señor alcalde, que a competencia para aprobar un proxecto de urbanización correspondente á alcaldía municipal, tal e como figura no artigo 21, apartado 1, parágrafo J, da Lei Reguladora de Bases de Réxime Local, e que di: el alcalde es el presidente de la corporación y ostenta las siguientes atribuciones. Enumera varias y vaya a que nos toca. Las aprobaciones de los proyectos de urbanización. E digo que é responsabilidade do seu goberno na medida en que dita competencia foi delegada por vostede en Xunta de Goberno Local, tal e como consta no decreto de alcaldía do 13 de xaneiro deste mesmo ano, do 2020, publicado no Boletín Oficial da Provincia o 11 de setembro deste mesmo ano. Por certo, felicidades, Felicidades. Publicado 8 meses despois de ser aprobado pola corporación. Felicidades por esa capacidade de xestión e de traballo. Entendemos que o que se somete á aprobación é un proxecto complementario de urbanización, tendo en conta a súa propia literalidade e non un proxecto de obra ordinario, nos cales, como deberá saber vostede, tendo en conta a súa dilatada experiencia política, e se non o sabe, ben podería informarse co secretario municipal, únicamente sería competente este pleno para a súa aprobación segundo o previsto no artigo 22, apartado 2, parágrafo Ñ, da xa mencionada Lei Reguladora de Bases de Réxime Local. Sea competente para la subcontratación o concesión el propio pleno de acuerdo con lo previsto en la, cita unha lei, y cuando aún no estén previstos en los presupuestos. Só nese caso. Por outra parte, para evitar que lle xurda novamente a tentación de repetir a estrategia na adopción das restantes medidas necesarias para executar as sentencias pendentes sobre a unidade de actuación de Torrentes, informamos a vostede, así como a quen máis proceda, que conforme ao establecido no mesmo artigo 21, apartado 1, parágrafo J, el alcalde es el presidente de la corporación y ostenta las siguientes atribuciones. Enuméranse varias. Iota, las aprobaciones de los instrumentos de gestión urbanística. É dicir, que a aprobación do proxecto de reparcelación da unidade de actuación é responsabilidade súa e do seu goberno. Preguntámonos por qué, señor alcalde, por qué? Por que nun tema tan urxente e de tanta importancia non se solicitou un informe da actual Secretaría Municipal? Aínda que non podemos esquecer que entre as labores de dita Secretaría está a de asistir á alcaldía na formación da orde do día, e por iso temos que cuestionar a súa labor ao consentir o que parece unha clara estrategia para, insistimos, corresponsabilizar a toda a corporación na adopción de medidas que lle corresponden únicamente a vostede, señor alcalde presidente, e ao seu goberno. Poderán dicirnos que se aproba polo pleno non existe ningunha irregularidade que invalide a aprobación do proxecto. Ben, pero esta cuestión ten unha resposta un pouco máis complexa, polo que puidamos saber é como pode ser que lle houbera asesorado o secretario municipal. En resumo, moi brevemente, o que di a legislación ao respecto. La adopción de un acuerdo por el Pleno en una materia de competencia plenaria ha sido avalada por nuestra jurisprudencia, reconociendo que no existe vicio de nulidad siempre y cuando el alcalde hubiera votado expresamente a favor, en este caso, la competencia de esa Junta de Gobierno. Por lo que, en aplicación desta mesma jurisprudencia, deberían de votar a favor todos os membros de dita Xunta de Goberno. Non vai a ser que haxa algún ou algunha despistado ou despistada que non o faga. Con este pleno, o que logra é demorar a tramitación dun expediente moi urxente. Dito por vostede mesmo, o da demora non, o de que é moi urxente. Esta afirmación súa é moi cuestionable, especialmente cando a sentenza que se pretende executar é dos anos 2015 e 2016. Goberno socialista, 2015 e 2016.
xa que, tal e como xa expuxemos, non corresponde a este pleno aprobar un proxecto de urbanización ou similar, tal e como nos presenta. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, en primer lugar, se non houbera lugar a convocar un pleno para facer isto, non se convocaba o pleno. Eso é así. E despois que queremos corresponsabilizado ao resto dos grupos políticos na responsabilidade que vamos a tomar, non é iso o fin. Eu penso que debemos de declarar unha cuestión todos. Aquí do que se trata de traballar polo pueblo, para a veciñanza e, sobre todo, dar oportunidades de que se remate o antes posible a unidade de actuación. Eu penso que é así. Falaba vostede de irregularidades. Irregularidades aquí non se fixaron ninguna por parte, penso eu, por parte de ningún dos que pasamos desde o ano 2005 a 2020. Eu penso que aquí non se traballou sendo conscientes de que estaba facendo ninguna irregularidade. Por tanto, non vayamos a dicir aquí que no, cuidado, que igual están aquí intentando meternos aquí envainarnos unha responsabilidade que non corresponde. Non é iso. Eu penso que debemos ser conscientes realmente, si son coherentes co que están dicindo os dous grupos, deberán votar a favor. Deberán votar a favor. Porque o único que se fai aquí é aprobar e recoñecer unha sentencia e facelo da mellor maneira posible. Temos que facelo agora, temos que facer este pleno porque as contas non poden ser a falta de previsión. Como se vai empeñar a previsión? Vamos a devolver 600 e pico mil. O que vamos a decir é que sí que vamos a asumir a responsabilidade de pagar esa obra porque é de interés xeral, como así se recoñece no auto. Pero non podemos fazer en ningún orzamento que cantidade se vai deixar. Por qué? Porque hai que facer o balance final cando se remate despois, espero, que todo vai a ben. Unha vez aprobado isto e aprobado inicialmente tamén o reparcelamento, pois que salga todo ben e que podamos, despois de facer o espacio para dar alegacións, que todo salga ben e rematar dunha vez con toda esta urbanización. E cando se faga eso, sí, o balance final, as contas que hai que dar, aí veremos quanto temos que poñer, porque non hai que esquecer que, ainda que vai pagar o Concello tamén ten aí un 10% de solares, o sea que vamos a ver e hai que calcular e a ver como sale todo ao final, pero desde logo que estamos aquí asumindo o que dice o auto, estamos asumindo. Encima estamos asumindo da mellor maneira posible. Para que? Para que a veciñanza, tanto da forma global como a que corresponda por titularidade en Torrentes, pois salgan ben. Eso é o que estamos facendo aquí. Eu penso que deberá ser unha cousa tan simple como eso que está recoñecido xa por todos os informes tamén. Así o mismo dice incluso quen redactou os proxectos. Que hai que recoñecerlo dunha maneira, o sea, non queda máis remedio nese aspecto, además, ahora mesmo xa o asumimos e sería asumible por todos os que conformamos todo o goberno municipal, toda a cuestión de todos que conformamos o pleno, todos os membros do pleno. Por tanto, eu entendo que sería unha cuestión, un bon detalle, aprobar por unanimidade esta cuestión da aprobación da obra complementaria que é moi necesaria, está dando moi bon resultado e, ademais, eu penso que é necesaria para que Torrentes poida poñerse a andar o antes posible. Así que, sin máis, para darlle tempo tamén ao secretario a que faga o seu traballo. Quere volver a intervir? Bueno, vamos a ver, brevemente, don Mario. Sí, porque houve unha alusión directa, entón era simplemente contestar. Quería dicir ao señor Rouco, primeiro, que non confunda o obxectivo, que aquí estamos cargos políticos e logo tamén hai técnicos, e os seus rivais son os cargos políticos e non son os técnicos. Entón, non confunda o obxectivo, porque os técnicos, desde logo, son os máis preocupados en que todo vai ben, porque o seu traballo depende disso, e a súa firma consta nos expedientes. E logo, vostede mezclou na mesma frase, BNG e prevaricación. Eu creo que a experiencia e a realidade dice que na mesma frase só hai ir prevaricación a PP. O mellor se equivocou de organización política, non? Quero recordar, como xa dixen, que na Xunta de Goberno Local de 2008 había informes que avalaban o que se estaba aprobando, e que, por tanto, non hai responsabilidade por parte de quen do noso grupo formaba parte desa Xunta de Goberno Local, e, sobre todo, que o BNG non levaba a área de urbanismo. Por se non o sabe, igual non sabe, claro, igual tampouco sabe que as sentencias son de 2011 e 2012, e non só de 2015 e 2016, como dixo vostede.
Ou igual tampouco sabe que entre 2011 e 2015 gobernaba o PP e non fixo nada por cumprir esas sentencias de 2011 e 2012. Eso igual tamén non viu vostede. Entón, creo que é importante que, claro, le tanto, pois hai que ler todo o expediente tamén. E hai que ler tamén a sentencia que ven de 2011 e de 2012. Porque é importante a onde se inicia un pouco a obriga de facer cumprir a sentencia que non se fixo cumprir por parte de momento, por parte de ningún goberno a toda agora. Sen máis, iso é o que queríamos decir. Gracias. Moitas gracias. Don Manuel. Moitas gracias, Brevemente. señor alcalde. Moitas gracias. Sinto que se ofendera vostede. Eu xa sei que vostede agora nublouselle a mente e fala dende o rencor, dende ese odio visceral que ten as siglas PP, bueno, pero nós en ningún momento lle faltamos o respeto a ningún técnico, nunca. Eso sería o último, básicamente por unha sinxela razón. Na formación política hai moitos técnicos. Esta formación política, este grupo municipal está formado o 50% por técnicos. O sea que sabemos un pouco de que vai o tema. E nunca se nos ocurriría faltarlle o respeto a ningún compañero de profesión. Pero, bueno, eu entendo ese sectarismo que asumiu, que lle inculcaron e, oiga, de vez en cando dar unha camiñata, relaxarse, é bo. Moitas gracias, señor alcalde. Certo, moi ben, gracias. Digo que este é un problema que realmente é un problema compartido, é un problema compartido. É un problema que debemos darlle solución pensando na veciñanza e pensando nos propietarios da unidade de Torrentes. Houbo mellores métodos, houbo mellores fórmulas, habría máis velocidade, é posible, pero tamén teño que dicir que a intencionalidade por parte do noso equipo, tanto do 2015 o 19 como de agora, é única, exclusivamente resolver o problema. Eu penso que deberemos de estar de acordo en facer cumplir xa estamos xa con todos os informes favorables, con todo o que nos teñen que decir, pois o único que temos que decir nosotros, pois estamos de acordo. Non é unha opinión política, non é unha opinión que resolva ou que intente modificar nada, senón que é asumir. Entón, se estamos todos máis de acordo en asumir esa cuestión que nos ven ditada, pois que mellor que votar todos a favor. Ahora, ustedes verán. Bueno, pues vamos a proceder a votación do punto este de aprobar inicialmente a obra complementaria de Torrentes. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Está contabilizado. Ben, pois entón xa está. Bueno, pois moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, que basicamente xa acordamos tamén, houve varias peticións, incluso dos seus propios grupos, para solicitar un aprazamento das alegacións ao que temos aí pendente de aprobar. Danse conta co inventario, déramos xa 2 meses para presentar as alegacións. Esos 2 meses caducan mañá, por petición de grupos políticos, de asociacións, de algún particular, que pediron, pues, bueno, aprazaron máis tempo, a darlles tempo a presentar as alegacións ben fundamentadas. Aprazamos, esa é a proposta, aprazalo hasta o 17 do mes de decembro. Ahora tiñamos 2 meses, pues ahora como máximo podemos incorporar un mes máis para continuar pues favorecendo as alegacións que queran presentar calquera veciño o inventario deste concello. E se teñen alguna cosa que comentar, don Mario, don Manuel. Sí, simplemente que evidentemente nós registramos unha solicitude para aplazar para prorrogar o prazo, todos evidentemente estamos a favor de que se fai. Don Manuel. Sí, gracias. Igualmente, como dixo o voceiro nacionalista, nós tamén registramos unha solicitude para adiar o plazo de finalización. E, tal como manifestamos nese escrito, hai uns días, tras as inquedanzas manifestadas basicamente por unha asociación moi importante daqui da vila que nos las trasladou,
Creemos oportuno apoiar a prolongación do prazo para a presentación de alegacións ao inventario municipal por un mes máis. E xa para finalizar, antes de que se proceda a votación, e como os plenos van moi rápido, e tendo en conta que este pleno urxente extraordinario vai a rematar e que vostede non fixo ningún ademán máis alá das declaracións en prensa desta semana, e tendo en conta que, como vostede di, a situación mellorou en Burela, dende o Grupo Municipal Popular, gustaríanos propoñerlle a vostede, máis ao Grupo do Bloque Nacionalista Galego, que, xa que non sae de vostede, sorprendeu-nos bastante que non trouxera como proposta ao pleno urxente e extraordinario que estamos a celebrar hoxe. Esta cuestión que lle quería comentar, nos consideramos que, cando menos, é tan urxente como o resto dos puntos que se presentan aquí. Que se tanto vostede como, como o Bloque Nacionalista Galego están de acordo, se irá hoxe daqui unha declaración institucional, que se votara como se tuvera que votar, e se irá unha declaración institucional, pois é a ferramenta máis poderosa que ten o Concello para este fin, na que se instara a Xunta de Galicia, a levantar as restriccións que pesan sobre a vila de Burela, en especial sobre o sector da hostalaría. Está moi ben. O posicionamento do Grupo Municipal Popular de Burela, dende o día que se anunciou en prensa que se ia proceder á perimetración de Burela, foi claro. Opuxémonos frontalmente a moitas das medidas que se pretendían aplicar, particularmente as referidas ao sector da hostalaría. Tal é así que, conxuntamente con algunha outra agrupación da nosa formación noutros concellos que tamén estaban limitados, se propuxemos que, se non se podía limitar esas medidas, relaxalas, que se presentara algunha alternativa para tratar de paliar as posibles mermas económicas que podría ter o sector da hostalería nese tempo. E, como resultado, a última hora implementouse na orde unha serie de axudas para o sector da hostalería. Tras as queixas presentadas pola nosa formación a semana pasada, incrementáronse esas axudas. A nosa formación e máis formacións de outros concellos, debo dicir tamén, que en breve se presentarán. Aínda así, creemos convinte que, xa que, insisto, como vostede declarou en prensa, as condicións melloraron en Burela, non estaría de máis facer unha declaración institucional que instara a Xunta dende este pleno corporativo mediante unha declaración formal logo, para que se levantasen as restriccións especialmente no sector da hostalería. E con isto remato. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, moi ben, don Manuel. É increíble que quero este aproveitar a coyuntura dun pleno extraordinario para traer dos puntos aquí co criterio, porque mañá igual nos libramos da carga perimetral. E ven usted a quedar ben, porque mañá a Xunta, posiblemente, pero non lle queda máis remedio, que levantar o Estado, isto de tanto da cuestión restringida para a hostelería, para outras cuestións, e tamén da carga perimetral. Bueno, vou dicir unha cousa, que non sei que dirá Mario, pero a cuestión institucional, si quere, eu son unha persoa que estou aquí representando o Concello, xa o fixen. Xa o fixen, e fixen constantemente. O venres, precisamente, estiven pendente da que iba a pasar co comité clínico, non houve argumentación que manda. Eso sí, pode dicir ustedes aos seus amigos que, por menos, que argumenten e justifiquen e aclaren os vecinos de Burela por que razón. Por que razón tivemos perimetrados e ca hostelería pechada cando outros moitos concellos, xa non vamos a repasar porque igual coinciden con certas cuestións. Pero xa non digamos solamente cuestións políticas, sino que parece imposible que uns concellos que teñen a mesma alarma que a nós, vermella, con moitos máis casos que a nós, que todo eso sigan perfectamente, nin perimetrarse, nin pechar negocio, nin actividade socioeconómica. Eu penso que por parte da Xunta estás levando este tema bastante mal, e así o fixen, e así o dixen, e así o vou a dicir, porque non dan o seu resultado en cuestións perimetrales. Están fastidiando, digámoslo así claramente, para entendernos todos,
a actividade socioeconómica. E non somente a hostelería, claro que é unha das afectadas, porque está moi afectada, porque evidentemente parece que teñe máis influencia, pois, o transporte, por exemplo. Transporte, porque podemos meter no autobús que van cas cabezas fora, pero eso non pasa nada, con tal de que leven as mascarillas, e, sin embargo, non poden tomar un café separadamente, cumprindo todos os protocolos, nunha terraza. Home, vamos a ver se somos serios, porque esta é unha cuestión que sí que nos está afectando de maneira global, está nos afectando de maneira particular aquí no Concello de Burela. Vamos a procurar, entre todos, discurrir e inventar e ter capacidade para solucionar estes problemas. O que non podemos estar é agardando que se nos veña unha solución cando se están tomando moitísimas improvisacións. E o que non queremos é, desde logo, que o sacrificado sexa no conxunto a veciñanza de cualquier concello, pero este en particular do Concello de Burela. Pareceme moi triste, digo yo de verdade, que veña agora tratando de ganar indulgencias plenarias e facendo unha proposta institucional para que mañá diga o comité clínico que non, que van a abrir Burela e diga usted, xa lle dixen eu, me tuveron en conta a min, e eso sí que non. Eso sí que non, porque protestamos a semana pasada. Xa tamén protestei unha cuestión, vou dicir unha cousa. No mes de xullo tivemos unha das pandemias, un rebrote máis gordo que houve en moito tempo, e daquela fomos os principais. E bueno, naquele momento que estábamos todos da Mariña, tiñamos videoconferencias prácticamente todos os días, estábamos informados todos os días, sacábamos as conclusións compartidas, tanto da Xunta de Galicia como as autoridades sanitarias, como aquí do propio Concello. E agora, nesta nova normativa que nos aplicaron desde o sábado pasado, xa fai máis de 8 días, non houve unha conversa clara con ninguén responsable desde a Xunta de Galicia para comunicar ao Concello de Burela como iba, por que razón se tomaban e se seguía co procedimento de ter perimetrado e pechado a actividade da hostelería. Por tanto, eu, polo menos, a miña proposta ao meu grupo é non sacar esta nota. Por qué? Porque xa fixamos o labor que tiñamos que facer, cando tiñamos que facer e argumentando que tiñamos que facer. Non me veño este agora vendendo favores que non eu vou admitir porque non corresponde, señor Rouco, non corresponde. Me parece ben que intente ganar indulgencias plenarias, pero tamén lle digo que se ten que dar presa porque igual non lle fan moito caso. Así que digo a don Mario que se manifeste, pero a miña conclusión é esa. Ben, si chama a atención que hoxe o día previo de que se reúna o comité clínico aparece esa proposta, nós tampouco temos ningún problema, se mañá o comité clínico non eliminar restriccións e non abre a hostelería, non teríamos ningún problema en facer unha declaración institucional na que por unanimidade dos grupos do Concello de Burela se inste a Xunta a levantar as restriccións no noso Concello. Falaba o señor Alfredo Llano de que cando estuvemos pechados no mes de xullo, todos os días había unha reunión entre o conselleiro de Sanidade e os alcaldes nos que se daba información e se daba información por concellos. Non sabemos se a Feijóo non lle gustou moito iso e por iso cesou ao conselleiro ao renovar o goberno, ou directamente non lle gustaba que os alcaldes dixeran as contestacións que levaban por parte da Consellería, incluso que se lles decía que se iba a deixar de dar os datos porque se podían preguntar entre eles cantos casos tiñan. Insisto, nós creemos que é importante esperar o que pase mañá no Comité Clínico. Creo que esta proposta por parte do Partido Popular é unha pista do que vai a pasar mañá, pero en todo caso, se non se pronunciara a favor da apertura ao Comité Clínico, pois non teríamos ningún problema facer unha declaración institucional na que todos os grupos políticos representados no Concello de Burela se manifestasen á Xunta a apertura das restriccións. E quero recordar que en xullo en Burela estivemos tamén cun peche perimetral único, por momentos único na Mariña, con máis de 100 casos, e agora que nunca pasamos cando menos dos 50 casos, a hostelería está pechada, non? Daquela non estaba pechada. Pero eso son consideracións xa máis polo miúdo, e insisto, non teríamos ningún problema en visto que pasase mañá a firmar unha declaración institucional. Grazas. Vale, pois moitas gracias. A mí tamén, podemos pasar a agardar mañá a ver que ocorre. Si mañá non abren perimetralmente e se reducen a cuestión da actividade socioeconómica, pois de acordo, facemos unha cuestión entre os tres. Dúas cousas simplemente.
O punto está sin votar, o inventario, quero recordarlo para que non se nos pase. E en segundo lugar, de acordo co artigo 83 do ROF, son duros os acordos adoptados en sesións extraordinarias como esta, que non figuran comprendidos na orde do día. Por tanto, que a declaración institucional non figura na orde do día, independentemente de que os grupos acorden o que for, na acta do pleno corporativo non pode aparecer, lóxicamente. Bueno, pois entón vamos a proceder á votación antes de nada. A votación. E despois xa falamos de como concluir isto. Bueno, pois votos a favor de aprazar as alegacións do inventario para o inventario hasta o día 17 de decembro. Votos a favor. Vale. Vai por unanimidade. E con respecto ao que acaba de decir o señor secretario, entón xa nos facilita as nosas decisións, porque evidentemente xa non podemos tomar ninguna decisión agora fora do que aparece na orden do día, pero de acordo co que argumenta do Mario, pois así podemos facelo. Se mañá non se abre, pois facer unha cuestión institucional entre os tres grupos. Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Primeiro, agradecerlles que pensen que o Grupo Municipal Popular ten tanto poder na Xunta. Moitas gracias, moitas gracias. En segundo lugar, pola nosa parte, para desmontar esa teoría súa da mala fe, porque esas mentes sucias, nós non temos ningún problema en pasando o día de mañá, se é que non se abrira Burela, en facer esa declaración institucional. Pero, de vez en cuando, as mentes tamén hai que lavalas de vez en cando. Non é malo, E, polo demais, as consideracións do señor Pillado técnicas para a apertura ou non neste momento con respecto a cando foron as eleccións, que ben lles veu, que ben lles veu daquela. Pois nada, que quere que lle diga? Cambiaron e así están. O que sí me gustaría é que, se non se pode votar hoxe, vostede, como alcalde deste concello, concretara anticipando unha das posibles decisións de mañá do comité, cando quere que quedemos para facer esa declaración institucional. Para non dilatalo no tempo, porque hai moitos vicios para iso. Moitas gracias, señor alcalde. De nada, moitas gracias polas súas recomendacións. Tanto a señor Mario que pasei, e despois lavara tamén aí as mentes e todo isto, pois vamos a facer moito caso. Entón, vamos facer unha cuestión. Mañá, a reunión do comité clínico, calculo eu que a unha media ou así, a unha media, 2 da tarde, estará resolto, penso eu. Si queren, ás 2:15, quedamos aquí. Non, ás 2:15 non pode ser. Bueno, pois entonces xa... Xa sabe vostede que traballamos. Bueno, pois traballamos todos, pero como me dixo usted, apuro inmediatamente para que non haxa dilación, eu xa... Pola tarde, cando queira, xa sabe vostede que yo dixo moitas veces. Bueno, pois entón, pola tarde, don Mario, pola tarde, pois pola mañá pola tarde, se non o saben, ás 5 da tarde, viemos aquí e redactamos unha cuestión institucional dos tres grupos, dos tres voceiros. Vale? Bueno, pois logo non habendo máis asunto que tratar, resolvemos e levantamos a sesión.